momento de silencio por o accidente de Xove de hoxe. Buenas noches, señora alcaldesa, señora Aurelia Marseiro, pregonera del año pasado, don Emilio Insua, pregonero, doña María Isabel Rodríguez, subdelegada del Gobierno en Lugo, doña María José Gómez, jefa territorial de Cultura y Educación en Lugo, don Pablo Rivera, diputado provincial del área de promoción económica y social, demás autoridades, señores párrocos, miembros de la Xunta de Cofradías, miembros de las distintas juntas de gobierno de las cofradías, hermandades y venerable Orden Tercera Franciscana, cofrades y demás presentes, gracias a todos por vuestra asistencia. Como bien sido tradicional de los años 70, hoy damos apertura oficial a la Semana Santa de Viveiro con la lectura del pregón. Una Semana Santa que desde la Xunta de Cofradías y el Concello seguimos promocionando con presencia continua en Feria del Turismo en el Congreso Internacional de la Alianza Europea en Palermo del pasado mes y con representación de la ciudad portuguesa de Póvoa de Varzim. Asimismo, potenciamos en la medida de lo posible la exposición permanente de los claustros de San Francisco para que esta Semana Santa sea un reclamo turístico todo el año, lo que redundará en beneficio de Viveiro. Pero lo más importante de todo es la implicación del pueblo de Viveiro, pues nuestra celebración va a más cada año. Esta Semana Santa batiremos récords de participación en nuestros desfiles profesionales. Las cofradías tienen prácticamente cubiertos todos los plazas de llevadores, hermanos de fila, aspirantes e incluso las bandas que acompañan los desfiles tienen más componentes. Esta respuesta nos anima a seguir trabajando incansablemente en pro de nuestra celebración, para que siga siendo un referente de la celebración de Semana Santa a nivel nacional e internacional, y los vivarienses siguen estando orgullosos de él. Vamos a lo que nos ocupa, que es otra cosa que la lectura del pregón. Pasan ya los años. Cuando empecé, presentaba a personas mucho mayores que yo. Ahora ya pregonan a la Semana Santa gente de mi generación y compañeros de andanzas, la Banda Municipal de Música y las tardes de Juegos de San Francisco. Para pregonar la Semana Santa este año 2023, la Xunta de Cofradías vuelve a contar con un vivariense. En este caso, nuestro querido amigo don Emilio José Insua López, licenciado en Filología Galega y, como sabéis, un gran estudioso de todo lo que concierne a Viveiro, con una gran cantidad de trabajos publicados, incluso uno publicado por la Xunta de Cofradías recuperando una obra de García Dóriga, Les Dei, poema de historia sagrada. Para su presentación, y como viene siendo tradicional, contamos con la presencia de la pregonera del año anterior, la señora doña Aurelia Balseiro García. Agradecerle su presencia y sobre todo agradecerle de nuevo el pregón que nos ofreció el año pasado, que nos puso una senda para recuperar y mantener el gran patrimonio material e inmaterial de las cofradías vivarienses. Sin más, les dejo con Aurelia, la cual no dudo les responderá a las excelencias de nuestro pregonero mucho mejor que yo. Muchas gracias. Señor presidente da Xunta de Confrarías, señora alcaldesa do Concello de Viveiro, xefa territorial de Cultura, diputado provincial, subdelegada do Goberno, anteriores pregoeiros, miñas donas, meus señores, concelleiros, autoridades, conveciños, amigos todos, amigos e amigas todas. Di que vamos pesterna, di el. Xa pasou un ano e de novo estamos todos aquí para constatar basicamente que a vida segue. No calendario tradicional, a celebración da Semana Santa dentro das festas e ritos religiosos tamén se encardina en orixe nos antigos ciclos climáticos e estacionais do ano desde tempos inmemoriables. A Semana Santa é unha manifestación religiosa representativa do patrimonio cultural e inmaterial con valores religiosos, culturais e sociais, sendo, así mesmo, un marcador identitario dunha comunidade concreta, como é o caso da de Viveiro, aínda que teña un sentido de pertenza xeral común a varios países. Para continuar co excelente traballo da Xunta de Confradías e animalos na súa ardua tarefa, recordamos unhas palabras de José Saramago. É necesario recuperar, manter e transmitir a memoria histórica, porque se empeza polo esquecemento e se remata na indiferenza. Nós, IC,
et Nunc, a través da Semana Maior de Viveiro, estamos apoiando unha parte do noso patrimonio cultural material e inmaterial. A actualidade do 2023 continúa cun conflito bélico europeo e cunhas necesidades de paz e solidariedade que non debemos esquecer no noso microcosmos, porque o que pasa fora de aquí, deste maravilloso teatro rodeado de amigos e veciños e de veciñanza, é unha realidade moi importante para o futuro da sociedade. O drama en Ucraína persiste para as vítimas e os demais temos que lembrar que non somos espectadores, senón implicados, pola cobardía dos dirixentes, polo aburrimento dos espectadores e polo olvido de todos, como di o meu antigo profesor de filosofía. Tamén hai que recordar que o vindeiro 13 de maio nacía hai 100 anos en Viveiro o poeta Carlos Oroza, que pese a considerar o seu pobo natal unha gaiola de ouro cun corvo dentro, como lembraba fai pouco Moncho Pernas, débeselle un recoñecemento como o profundo e importante poeta que foi. Pero busquemos falar en positivo, xa que logo neste intre, e a título persoal, estou moi contenta de presentar a unha persoa que admiro e respecto profundamente pola súa inxente laboura a prol da literatura galega de investigación e da creatividade poética. No caso dunha presentación, hai que actuar como loadora, identificando este traballo coa figura galega do chufón. Pero con Emilio Insua é unha tarefa moi doada pola realidade e variedade dos seus feitos. Investigador, historiador, escritor e profesor, pero tamén, por suposto, é fillo de viveirenses, Emilio e Marisa, un pai e unha persoa comprometida e xenerosa. Isabel, Aloia e Santiago saben do que falo. Lembro a diferenza que ata moi poucas décadas había para os nacidos en Viveiro intramuros, na vila, e os de fora, como un pouso de fidalguía diferenciadora. E Emilio, cos seus irmáns Antón e Uxía, entraría dentro dos privilexiados nacidos no casco histórico, coa infancia vivida na Rúa María Sarmento. Recordemos a esta dona que legou os seus bens para a creación dunha escola de gramática en Viveiro no século XVI e cuxo apelido tamén entronca cunha ilustre linaxe galega. Eses nenos, daquela, non serían conscientes de que se atopaban sempre baixo a ollada de San Roque dentro do interior da porta maior do Castelo da Ponte. De neno, xa se incorporou con 11 anos, como moita da mocidade de Viveiro, á banda de música, onde tocaba o saxofón, estreándose nas procesións da Semana Santa con todas esas xeracións de rapazada que aprendía a tocar un instrumento musical involucrándose despois tamén nas xiras de concertos. Marchou a Santiago para doutorarse en Filoloxía Galega na Universidade de Santiago de Compostela, unha tese sobre Antón Villar Ponte, seguindo o ronsel de saída doutros fillos ilustres viveirenses como o seu mestre, Lois Tobío, do que garda gratos recordos de conversas por Viveiro que influíron notablemente no percorrido vital do seu discípulo. Emilio, despois de exercer a docencia en varios centros educativos, recalou no Instituto A Basella de Vilanova de Arousa como catedrático de Lingua e Literatura por mor do que agora vive, como el tamén dixo, e eu recollo, nas ribeiras do mar de Arousa. Pero sen desvincularse do seu pobo, onde o podemos ver participando en actividades culturais porque Viveiro segue a constituir a súa principal fonte de investigación e inspiración, ademais de conservar aquí a súa casa familiar. Seguramente temos en común máis do que el pense, ademais do ano de nacemento, porque ambos estamos emigrados por traballo e por afectos. Recoñezo a miña admiración pola súa inxente produción bibliográfica, o seu compromiso con Galicia e a súa minuciosa tarefa investigadora e ensayística para poñer en valor, a través do estudo e publicación de artigos e monografías, múltiples referencias a Viveiro e as senlleiras persoas que naceron nesta moi noble e moi leal vila. Tamén que viviron ou traballaron nela,
como os irmáns Villar Ponte ou Maruja Mallo, Pastor Díaz, Lois Tobío, Prados Ledesma, ou poetas locais máis esquecidos como Luis Ipós Mañac e Xoán Pla Zubiri, por exemplo. Os recoñecementos recibidos por Emilio dan boa conta da calidade do seu traballo. Obtivo diversos premios de ensaio e divulgación, como unha CESIT nos Irmandiños de Moeche por un estudio sobre o xornal Galicia da Irmandade de Ferrol, o Ramón Piñeiro de ensaio breve polo traballo Antón e Ramón Villar Ponte, unha irmandade alén do sangue, o Ángel Fole polos traballos sobre o primeiro Antón Villar Ponte e a pintura Maroja Mallo, este último en colaboración con Carlos Nuevo, o Ramón Baltar Feijó da Fundación Rosalía de Castro no 2018 esa eco pola súa monografía A nosa terra é nosa xeira das Irmandades 1916-1931, o premio da Gala do Libro Galego 2019 na categoría de investigación co volume Común temos a patria, biografía dos irmáns Villar Ponte, escrito en colaboración con Xurxo Martínez González. Tamén foi distinguido co premio Ramón Cabanillas polas librarías de Cambados. Neste mesmo eido, habería que mencionar actividades e colaboracións con centros de investigación, institutos de estudos, asociacións e grupos ou entidades culturais galegas. Certamente, o seu compromiso con Viveiro evidencianse e agroma nas pasadas colaboracións locais co Seminario de Estudios Terra de Viveiro, o Heraldo de Viveiro ou coa revista Pregón da Semana Santa. Autor de diversas monografías e coautor de varios manuais e libros de texto, aportou traballos a revistas de divulgación ou especializadas, publicando colaboracións semanais en distintas revistas e xornais de Galicia. Nova Ardentía, Trave de Ouro, Boletín da Real Academia Galega, Faro de Vigo, Semanario A Nosa Terra, Peneira, Sermos Galicia, Nos Diario, etc., etc., etc. Ademais dos traballos publicados en medios digitais, por suposto, na internet, donde destaco desde o ano 2014 o seu blog A Insua do Insua, xogo de palabras homónimas, polisémicas ou parónimas, porque aquí entraría a colación o filólogo que é el, xa non o explicará. Desde 2016 impulsa tamén a Biblioteca Emilio Antonio Insua García de Estudios Viveirenses en homenaxe ao seu pai, donde xa ten 2 libros publicados e outros no forno que axiña se farán realidade. Outras liñas de investigación súas abranguen a historia do teatro galego antes do 36 e as Irmandades da Fala. Na súa obra, en el, penso eu, hai unha liña continua e un nexo común, o idioma. O galego como forma de expresión, como ferramenta, como identidade, como reivindicación pasada, presente e futura. Emilio, como filólogo, leva a etimoloxía da súa formación académica á militancia da realidade como amante da palabra, achegándoa á práctica cotiá, posto que a estrutura e a evolución da nosa lingua, o seu desenvolvemento histórico e literario, a literatura e a cultura galega agroman no seu alento vital. Este activismo constátase, como podedes ver, en todo o seu currículum vitae, entendendo estas palabras como un compendio persoal e profesional que se amosa xa que logo na súa escrita e pensamento. Ben, pois o devandito é só unha pequena presentación, un resumo do seu devir profesional que é ben público e notorio, polo tanto non é necesario reiteralo polo miúdo. Pero falta a faceta literaria, para constatar a trascendencia da súa acción sociocultural e educativa na bibliografía galega e a súa aportación á sociedade con toda esa transferencia de coñecemento. Porque fora do traballo de investigación reflectido no ensaio e divulgación científica, Emilio proxecta outra parte intimista e subxectiva a través da poesía, que tamén nos deixa ver o seu amor pola literatura galega. Despois do seu primeiro poemario, escrito en 1995, o de Valar das Esperas, publicou o titulado Acontece ás veces a ternura, que foi premio de poesía Antonio Prados Ledesma e segue a escribir agora colaboracións poéticas na revista Xistral e en outras publicacións. Así pois, remato esta introdución ao pregón de Emilio Insua literariamente,
con este poema seu dos anos 90 que poidera estar referido a Viveiro, a Santiago de Compostela ou a calquera vila histórica galega. Pasei estas rúas tantas veces, de tantas maneiras, con tanta xente, que hoxe que me busco nelas, descoñezo se fun eu mesmo que embebeu o seu ar frío de pedra, que empisou os charcos lánguidos, onde o rostro do tempo se reflexa, que se citou nelas un anaco de vida, que debeu continuar aínda á espera. Damos paso ao pregoeiro da Semana Santa de Viveiro 2023. Gracias. Boas tardes. Como mandan os canons, debo comezar saudando moi cordialmente a excelentísima alcaldesa de Viveiro, as demais autoridades cívicas e representacións institucionais presentes, ao presidente e a todos e cada un dos integrantes da Xunta de Cofradías da Semana Santa de Viveiro, aos sacerdotes e membros de todas as fraternidades sobre as que recai o peso da organización dos diversos actos, ceremonias, desfiles, aos que este pregón vai servir de humilde prólogo, e, como non, a todos os familiares, veciños e veciñas, amigos e amigas, que hoxe agolpades con vosa presencia este emocionante e solene evento. Quero agradecervos moi sinceramente desde xa a vosa deferencia afectuosa e a vosa escoita atenta. Como corresponde, de todo corazón tamén, agradezo moito as palabras de presentación que me acaba de tributar Aurelia Balseiro, tan xenerosas que incluíron ben o notaríades moito de cordial e hermoso exaxero. Hai algúns anos xa que coincidín na Compostela Universitaria con aquela moza nacida no Vicedo que logo uniu a súa vida ao meu vello compañeiro na banda municipal de Viveiro, Santi Noriega, e que desde entón nos ven agasallando os que queremos sempre coñecer mellor a cultura, a arte, a historia do noso país, con magníficos traballos en forma de tratados sobre pezas emblemáticas do ouro prerromano atopados na Mariña, artigos sobre o porto de Burela, achegas sobre o pintor viveirense Manuel Bujados, ou dun tempo a esta parte, con cuidado e con xestión eficaz e profesional da pleia de tesouros que encerran nas súas salas o Museo Provincial de Lugo do que é directora. Nin que decir ten, en fin, o moito que me place, ademais, que esteamos reunidos neste fermoso Teatro Pastor Díaz, que foi salvado no seu día da picota gracias a outro compañeiro da banda de música, Hernán Naval Parapar, presidente da Asociación Cultural Sementeira, e tamén o daquela conselleiro de Cultura da Xunta de Galicia, o escritor Alfredo Conde. O vello Nemesio, como xa desaparecido Orfeo, representa para min e para moitos outros viveirenses o noso cinema paradiso. Un lugar máxico ao que concorremos cando éramos pícaros para vermos aquelas estupendas películas de Charlotte, de Tarzán, de Cantinflas e de tantos outros, gracias ás cales o noso corazón e a nosa imaginación se fixeron necesariamente máis grandes e, por suposto, máis felices. A miña presencia hoxe nesta tribuna constitúe, sou moi consciente, un convite cheo de xenerosidade por parte da Xunta de Cofradías. Un convite que deben para min, por iso mesmo, unha auténtica honra, probablemente unha das máis grandes que me podería ter cabido, tanto pola feliz circunstancia de ter vido ao mundo nesta querida vila de Viveiro, como por terlle dedicado a súa historia, aos seus escritores, escritoras, as súas entidades cívicas, as súas xentes do común, con maior ou menor acerto, que non me corresponde a min xulgar moitas das páxinas que levo escritas. A falta de outros méritos para ocupar esta tribuna debería alegar, parafraseando aquel comediógrafo romano do século II a.C. chamado Terencio, que son viveirense, e nada relativo a Viveiro me pode resultar alleo. Agardo de todo corazón, en todo caso, que este meu discurso non defraude no máis mínimo a confianza depositada en min para esta ocasión e que poida facer boa a diagnose que expresou no seu día o meu admirado e estimado sacerdote Antonio Rodríguez Basanta, cando sinalou que para ser un bo pregoeiro da Semana Santa de Viveiro hai que iniciarse case desde neno.
Se tal é o requisito, engado eu, aínda cabe albergar algunha esperanza de que consiga o meu propósito. Da mesma maneira, sinto como un auténtico privilexio ver o meu humilde nome sumado a esa lista de ilustres pregoeiros que desde 1974 e coas únicas interrupcións dos anos 79, 80, 2020 e 2021, os dous últimos por culpa da pandemia da COVID, veñen convertendo este acto nunha oportunidade única de saborear coñecementos, lembranzas, datos e vivencias sobre a nosa Semana Santa. Esta, que viña gozando xa desde febreiro do ano 88 do recoñecemento como evento de interese turístico nacional e que entrado ao século XXI fixo un esforzo constante de presentación promocional en numerosas localidades de España e de fora, en feiras como Fitur, engadiu en 2013 a ese título o non menos merecido de evento de interese turístico internacional, proxectando aínda con máis forza a súa existencia e a súa relevancia. Entre todos eses pregoeiros, permitídeme que particularice algúns, sin menoscabar os méritos dos outros, porque entre eses que quero hoxe destacar, atópanse algúns dos grandes bultos intelectuais desa liña de pensamento e dese xeito de estar no mundo e de amar a terra, chamado xenéricamente galeguismo. Refírome a don Ramón Otero Pedrallo, a Sebastián Martínez Risco, ou incluso aos moitas veces polémico Xosé Filgueira Valverde. Tamén ocuparon esta mesma tribuna desde que vos falo eruditos e cronistas de Viveiro ou relacionados moi intensamente con el, que levo lendo desde que teño uso de razón e que sementaron dun xeito ou doutro en min por camiños diversos, en momentos distintos, ansias de investigar esas zonas ocultas do noso pretérito e divulgar tantos tesouros que ainda non son descoñecidos do noso propio patrimonio literario xornalístico. Falo de Modesto Pérez Rodríguez, de Enrique Calpardo, de Carlos Serrano Boas, de José Ramón Móniga, de Carlos Nabocal. A eles, ainda teño que sumar o nome de persoas que destacaron e destacan como activistas da cultura de Viveiro, nas máis diversas facetas. José Luis Moa Rivera, ou Fausto Galdo, ou a propia Aurelia. Ou xornalistas e poetas que fixeron moitas veces plasmación de Viveiro do seu mundo da súa xente nas súas obras. Francisco de Alinsua, Gelino Núñez, Ramón Pernas, Fernando Güemes, Luz Pozo Garza. E tamén os veraneantes que profesan coas súas familias un amor tan intenso de décadas por este Viveiro que lle resultou sempre aberto e acolledor, como José Cora, Luis de Carlos, José Manuel González Páramo, ou vivereses forzados profesionalmente como a min a vivir nunha diáspora máis ou menos grave que nunca estiveron dispostos, como non estou eu, a deixarse cortar o cordón umbilical con esta vila, e figuras como Francisco Calpardo, Francisco Javier San Pedro, Bernardo López Abadín, Eduardo Lorenzo Pigueiras, José Javier Valdés Moreiras, Antonio Abril Abadín, Emilio José Casariego, perfecto para o paro. E aínda dous sacerdotes admirables como foron José Farro Martínez e o xa citado Antonio Rodríguez Basanta. Recibir por último este convite, para min, como pregoeiro, vai-me permitir un luxo: poder ofrendarlle con todo o meu agarimo a miña intervención, a miña entrañable Mai Marisa, a que sinto estes días inmensamente feliz por poder escutarme aquí, e que é bondadoso corazón de persoa cristiana e crente e practicante, unha das persoas que máis ama e que máis entusiasmo ten contagioso pola Semana Santa de Viveiro. Foi o xornalista Xosé Tropero Pardo, no ano 92, durante moito tempo vinculado a ese entrañable semanario que é o noso benquerido Heraldo, que anotou de maneira moi atinada que na vivencia da Semana Santa moitos sumamos a participación máis ou menos directa nos preparativos, a contemplación da beleza dos seus pasos, a espectacularidade dos seus desfiles, a solemnidade dos ritos e predicacións que se celebran, unha perspectiva máis, tal vez a máis persoal, a máis íntima, a intransferible, a de recordar e sentir con profunda emoción familiares, devanceiros, amigos e amigas que non poden seguir tomando xa parte desta semana porque dormen o sono eterno.
Convocados a conmemorar nas ruas estreitas e pinas desta vila nosa dos nosos amores a paixón e morte e a resurrección de Cristo, para meditarnos sobre a idea da trascendencia, o destino do ser humano, os valores que rexen a sociedade, os afectos que compartimos, as faltas que cometemos e as penalidades ou satisfaccións que nos vai dando a vida. Somos lesión os individuos que non podemos evitar sentirnos nestes días con especial intensidade esas ausencias. Acompañándonos no fondo da alma, enchéndonos co seu recordo amantiño, aparécensenos como nun soño momentáneo ou nunha visión fugaz, entre as multitudes que enchen prazas e rúas, e convocámolas de corazón nestas xornadas a esa santa compañía de seres queridos, bastantes dos cales viviron, amaron, traballaron e morreron como día liturxia na esperanza da resurrección, soñando nos seus derradeiros alentos poder sentar á dereita do Pai eterno e bo, en que tanto confiaron, mentres fixeron parte deste mundo. Seres que, ademais, non deixaron nunca de practicar connosco na súa bendita pasaxe por esta terra o cariño, a acollida, a amabilidade, a tolerancia, a fraternidade e o respeto exquisito en cada unha das ocasións en que cadrou que non pensáramos o mesmo. Síntome na obriga de verbalizar aquí agora, espero que non me venza a emoción, algunhas desas ausencias. Todos eses difuntiños envíanme de algún xeito, por medio da brisa, das ondas do mar, o seu memento mori, pero tamén o seu exemplo e o seu abrazo. Falo do meu vello compañeiro nas aulas do instituto, Luís do Pico Geada, que nos deixou apenas hai uns días, que amaba como poucos a natureza e a cultura material da nosa terra e que quixo compartir comigo nesa adolescencia común un fraterno qui pro quo, o color de algúns dos nosos primeiros versos que nos atrevíamos entón a escribir. De Néstor Varela, que antes de nos deixar en 2022 entregou boa parte da súa vida a defender os dereitos dos traballadores e das traballadoras, e que practicou ademais exemplarmente o valor da solidariedade que alguén definiu algunha vez como a ternura entre os povos, coas xentes dun país tan vinculado ao noso como foi e é Cuba. Do meu colega na directiva inicial do Seminario Terra de Viveiro, magnífico fotógrafo da Semana Santa, José Moreno, doutor que tanto ben ten feito a tantas persoas co seu bo saber e seu que facer. Do meu tío e padriño Pepe, a quen despedín en Burela con 2 chuchos ben grandes para que os pudese compartir con el pai. Os meus ben queridos sogros Emilio e Pilar, que repousan xuntos no cemiterio de Mondariz. E non quero deixar sin citar e sin renderlle unha homenaxe desde aquí a unha entrañable amiga e cofrade do Rosario, Pepita Díaz Girón, en que me gustaría simbolizar pola súa entrega, a súa perenne disposición e a súa amabilidade constante todas esas persoas que ano tras ano arrimaron un ombreiro para facer esta Semana Santa ese fenómeno colectivo extraordinario que, desculpada a emoción, vou tomar foros e despois xa non me emociono. Unha de tantas familias, ata onde alcanza a memoria e o coñecimento, a miña familia extensa como tantas outras de Viveiro, que con igual ou con maior mérito poderían enumerar aquí a súa particular folla brillante de servicios. Ben desde vello a miña familia decía colaborando dun xeito ou doutro, poñendo o humilde gran de area na celebración desta Semana Santa. Tal vez fose de Banceiro noso, non o podo precisar aínda, o tal Pedro de Insua, que citara Juan Dona Petri na súa imprescindible Historia de Viveiro e o seu concejo de 1953 como pintor e como artesán,
Aínda que ese Pedro de Insua perdeu no ano 1619 unha puxa para ver se se realizaba a él e o seu equipo o retablo da capela do primitivo convento das Concepcionistas, edificado por manda testamentaria de María de las Sales Cumariño no antigo solar que ocupaba a capela de San Martiño de Rúa Coberta, este mesmo Pedro fora contratado despois para pintar as imaxes e o retablo de Santa María de Suegos. Traballou en 1619 no convento de Valdeflores, resultou logo elixido no 1621 para pintar o retablo da capela do crucifixo da igrexa parroquial de Santiago de Viveiro, na Praza Maior actual de Viveiro, e foi aínda en 1630 elixido para pintar a igrexa de Santa María de Melille, o retablo, e no anos 1636 disque na compañía dun fillo chamado Antonio contrataron para facer outro tanto na igrexa parroquial de Santa María de Chavín. Do que xa non teño dúbidas de que foi de Banceiro directo meu é de Juan Antonio Insua Dorado, coñecido popularmente co alcume de Novenas, debía ser home religioso, penso, directivo da Sociedade de Obreros, armante, arrendatario do Teatro da Vila, o famoso Caixón dos Figos, onde estuvo en algún tempo o famoso bar Chipe, na Rúa García Dóriga, ao ladiño da Porta da Vila, e como artesán ebanista que era, constructor de moitas arcadas para as festas do San Roque, pero tamén de moitos monumentos para a Semana Santa. A súa esposa Antonia era irmá dun presbítero que foi capelán da prisión municipal de Viveiro, nos claustros de San Francisco, Luís López Ponte, que morreu no ano 1903. Juan Antonio e Antonia tiveron varios fillos que resultaron artistas talentosos. Celia Insua foi toda unha pioneira femenina da fotografía na nosa terra, pero morreu infelizmente en Agraz, cando prácticamente non chegaba aos 30 anos. Seu irmão Laureano, emigrante na Argentina e tamén morto de xeito prematuro por mor da tuberculose, ademais de decorar o Caixón dos Figos e de facer un retrato magistral ao médico don Ramón Díaz Freixo, que foi el, Díaz Freixo, padriño de medio barrio da Pescadería de Viveiro, pintou a capela do Hospital da Caridade na Rúa Pastor Díaz e o oratorio da vivenda particular dos irmáns José e Manuel Froilán López Vilar, albaceas testamentarios de don Benito Galcerán Mosquera e fundadores en 1903 do benemérito Asilo de Anciáns de Viveiro. José Insua López, irmán de Celia de Laureano, máis coñecido co alcume de Pepe da Mota, meu bisavó paterno, foi home de profundas conviccións religiosas tamén. Asinou no ano 1910 un manifesto de católicos de Viveiro contra daquela presidente do goberno, José Canalejas, pola súa política en materia religiosa. Participou na fundación da Juventud Católica no ano 1903, na adoración nocturna en 1916, na visita do nuncio do Papa a Viveiro, Francisco Aragonesi, en agosto de 1915, e na conmemoración do 25 cabo de ano da fundación da adoración nocturna do vivirense Luís Trelles Noguerol. Definido polo sacerdote José Pérez Barreiro como un alma de niño optimista infracasable, propulsor imprescindible e factotum de toda a organización artística religiosa, Pepe da Mota foi tamén redactor de dous periódicos, Pro Neutralidad e La Sirena del Norte, que dirixía Fernando Pérez Barreiro e dos que era censor eclesiástico un sacerdote enormemente vinculado á Semana Santa de Viveiro, Francisco Fraga. Neses periódicos publicaban os seus versos o seminarista Justo Núñez Rodríguez, Gonzalo, familiar de Gerino e de Eligio, autor do libro Luciérnagas, un sacerdote e poeta originario de Galdo, Marcelino González, que rendeu prematuramente os seus días alá en México, e máis o sacerdote Leoncio López de las Casas, a que moitos coñeceredes porque é o célebre autor do himno de San Cibrao Somos do Porto Alegre, perto dos Fadillos. Todos eles declarábanse no editorial de presentación da primeira das cabeceiras creyentes, patriotas e armados caballeros en defensa da religión e de la patria. Antes de que o levase a parca cruel durante o andacio da chamada gripe do ano 18, cabería decir a Covid daquel tempo, que tivo en Viveiro tanta afectación que colmou, encheu a reventar o antigo camposanto franciscano e forzou a apertura dun novo cemiterio, o actual de Altamira, non menos relevancia adquiriu Pepe da Mota como director de cadros amateurs e como cantor. Canosa
evocouno nun pregón de 1947, nunha revista, homenaxeando aquelas dicanosas mujerucas de Fontecova, del Pombal, de las Pallaregas, apertujadas en el cantón de abajo la noche del Viernes Santo, con sus cuencos de lujo llenos de fiambre en el regazo, esperando el momento de llorar con la Virgen al oír los motetes que Pepe da Mota le canta a su paso por la esquina de Santiago. Dono dun gabinete que era ao mesmo tempo tenda-librería, onde estuvo ata hai pouco aberta a tenda Cota, Pepe da Mota realizou nos primeiros anos do século XX as máis fermosas fotografías que conservamos hoxe do encontro, do desencravo, da procesión do Ceomo, do Santo Enterro, dos pasos da flagelación e María ao pé da cruz a primeira vez que desfilaron en 1908 e algunhas máis. Esas fotos, como é lóxico, son reproducidas unha e outra vez en moitas publicacións e, sobre todo, no seu lugar natural que é a revista da Semana Santa de Viveiro. Tamén ilustrou un libro de Xoán Plazubiri, A tola de Covas, no ano 1917, o mesmo ano en que o pintor Camilo Díaz Baliño, por encargo de Alfredo Bermúdez de Castro, realizaba eses magníficos frescos murais sobre a beata Constanza de Castro de Viveiro na cúpula da Capela da Misericordia. Zubiri escribía retratando esa figura, ese ceomo que tanta e tan profunda devoción desperta nas nosas xentes do mar. Unha proba luz de aceite alumaban dos altares, reflexando polos muros morticeiras claridades, mas aunque da lámpara acesa a luz non era brillante, verse ben ali podía de Cristo a severa imaxe. Aquela efixe imponente, toda coberta de sangue, atada a forte columna de amoratado semblante, coas sies coroñadas de espiñas, co corpo en negras sinales, e fixe pola cansinte Viveiro unha fe moi grande, e ante a que acude de cote nos seus fondiños pesares. Sucédeme que cada vez que teño emprendido unha investigación sobre algún tema relacionado co pasado literario, social ou histórico de Viveiro, tenme acontecido, decía, que xurde algunha anécdota emotiva que teño que conservar xa para sempre no meu corazón. Cando investigaba para facer a tese sobre Antón Villar Ponte, atopei nun periódico a noticia do casamento de meus avós paternos Emilio e Eugenia, no Viveiro de 1930. Do mesmo xeito, cando pescudaba na historia da orixe do porto de San Cibral para escribir o libro Orixe, Peripecia e Pertinencia do topónimo San Cibral Cervo, din cunha nova na prensa dun naufraxo nun barco que navegaba pola Costa da Morte, onde iban a bordo meu avó Salustiano e meu tío avó Ramón de Cora. Pois ben, desta vez, para preparar este pregón, tamén tiven sorpresa agradable. Remexendo periódicos vellos, atopei dúas fotos que non coñecía de meu avó Milucho, Emilio Iso Apolo. Dúas fotos que mandou no ano 1929, polos días da Semana Santa, ao periódico coruñés, católico, El Ideal Gallego. Dúas instantáneas que están tiradas na capela da Orden Terceira, San Francisco, polo pano que cubre a parede, xulo, e que corresponden unha ao Cristo das Caídas e outro á Virxe Dolorosa. Ao mellor non é moito pedirlle á Xunta de Cofradías que se o ano que ven sai un novo pregón, estas dúas fotos de meu avó Milucho poidan facer parte das ilustracións. Varios dos fillos deste meu avó Milucho e da súa irmá Rosario Inso Apolo e do marido desta de Gonzalo Couceiro Rañal son, como ben sabedes, cos seus cónxuxes e descendentes, persoas dunha enorme entrega e dunha enorme importancia nos variados traballos desta Semana Santa. Ángel e Virginia, Gonzalo Couceiro e Lola, Chari e Pablo Mateus, José Luis, Pipo e Eugenia Díaz Jenny, Saleta Couceiro e Antonio Tarrín, e todos os seus fillos e fillas, primos segundo os meus, son da xente anónima que levanta o santo. Para eles, quero ter unha emocionada e animosa mención, e para dous membros desa familia, un recordo cheo de emoción, para Antonio Tarrío Couceiro Compi e para Javier Mateos Couceiro Javi. Meu propio pai, Emilio Inso García, que naceu no ano 38 e morreu no 2016, foi adorador nocturno, membro daquela Juventud Católica que no ano 61 organizou
o Congreso Eucarístico de Viveiro, e viviu sempre con fervor discreto e recollido, cheo de moito respeto, de profundidade, de fe verdadeira, as celebracións desta Semana Santa. Da súa garimosa man e da de Marisa, miña nai, cofrade da Santa Cruz, os tres irmãos que somos, Antón, Muxi e Maseu, acudimos desde nenos á procesión da Borriquita, a do Ece Homo, no Domingo de Ramos, ao Vía Crucis de Homes, aos oficios de Xoves Santo, á visita aos monumentos, ao encontro, ao sermón das 7 palabras, ao desencravo, a todas e cada unha das demais profesións que daquela existían, que eran bastantes menos das que hai na actualidade, como ben sabedes, e aquela salve que poñía e pon fin, entón como hoxe, ao precioso desfile dos Caladiños. Meus irmãos son hoxe entusiastas levadores dos pasos da Semana Santa. Uxi, confrade da Santa Cruz, participa no Vía Cruces de Mulleres, axuda a portar o paso da Virxe da Esperanza no sábado de Gloria e está na colla de María ao pé da cruz. A súa filla, a miña sobrinha Aldara, goza xa da ilusión de vestir de carapucho. Antón, pola súa vez, leva moitos anos facendo parte da colla do San Xoán, na procesión do Santo Enterro, e coas súas fillas Iria e Noa, miñas sobrinhas, arrima tamén ombro no encontro da resurrección. Eu mismo nacín, se vale decir premonitoriamente, pensando que iba a ocupar hoxe esta tribuna, o día de Xoves Santo de 1967, 23 de marzo, nunha casa da rúa Margarita Pardo de Cela, a antiga rúa de Espartero, onde meus pais vivían de alugueiro e onde existira, disque a finais do século XIV, unha malatería, o hospital baixo a advocación de María Madalena. Aquel día, a comadrona Amparo, mentre se atendía a miña mãe, escoitou ao lonxe as cornetas daquela banda de flechas navales fundada polo axudante de Marina Luís Cebreiro, a que pola súa enorme corporeidade, émula da súa bondade persoal, alcumaron cariñosamente en Viveiro como tonelada. Que tan ben historiou a historia destes flechas, digo, en diversos traballos, José Luis Moar Rivera. Como é ben sabido, o dito "aí veñen os flechas, xa chega a procesión", era un lugar común entre a multitude que agardaba expectante na Praza Maior, a poucos metros do domicilio onde se estaba producindo o meu eutófico parto. Fixo Amparo a intención de baixar a ver pasar, ainda que fosen extremis, o paso da última cea, pero miña nai pediulle, por favor, que non marchase, que eu xa quería sair. E desta guisa nacín. En honor a idiosincrasia austera cantábrica da nosa Semana Santa, teño que engadir que ninguén sentiu nese momento, sen tentación, de confundir os berros que tivo que dar Marisa para nacerme co canto incipiente de ninguna santa. Aquel gaipelo que fun non tardou nada en medrar para quedar impactado polas celebracións e o ambiente que cada ano envolvían a vila ao chegar a primavera, e para sumarse a esa maravilla que chamamos a Semana Santa dos Pícaros. Na compañía de moitos outros nenos que vivían e xogaban todos os días naquelas rúas repletas de xente daquel viveiro que estaba poboado a reventar e que empezaba a acoller os alumiñeiros que viñan construir por aquel entón a factoría de San Cibrán. Sen capacidade para escribir ou ilustrar graficamente unhas estampas evocadoras tan bonitas como as que deitaron na revista Pregón Francisco Xavier San Pedro ou José Luis Moar Rivera sobre esa Semana Santa dos Pícaros do Viveiro, non deixo de relembrarme neno na compañía de Juancho e de Andrés Gabeiras, de Berna e de Juanito Fernández Cajete, de Pablo e de Javi e de Mario Mateus, de Esteban e de Osvaldo García Armida, a Osvaldo quero mandarles aquí tamén unha forte aperta, de José Manuel Paleo, de Manolo e de Nani Mejuto, de Pedro Esmorís, de Modesto Fustes, de Francisco Javier Martínez, o fillo de Basora, de Diego Bartolomé, de Tompi, de Miguel Dosidorio, de tantos outros que non me veñen agora a memoria, pero que estaban ali, no medio da rúa de Freixo, fronte a bella panadería de Gabeiras, Cabo do Solar, onde estivera a casa natal de Luís Trelles, e ao lado daquelas ruínas dunha igrexa convento que ideara o sacerdote Pérez Barreiro e que nunca chegou a ser. Por ali andaban en supervisión, o sorriso nos beizos véndonos tan atarefados, dando algún que outro consello ou idea e pensando para os seus adentros na semente de futuro que aquel podía representar, Juan Novo Pérez, Juan da Mora e o chorado Suso Gabeiras. Dedicábamos entón a armar pasos e imaxes co que fose, a construir andas con madeiras desbotadas de calquera almacén ou das caixas de peixe deterioradas dos barcos, a facer anacos de sabas vellas para facer os capuchós
e esborranchar con rotuladores sobre eles insignias, escudos e lábaros profesionais non homologados de cofradías imaginarias como aquela que un pouquiño máis tarde da nosa época desfilou baixo o precioso e bonito e tenro rótulo de Los Amigos de Jesús. Andábamos tamén daquela na angueira de improvisar cruces penitenciais de madeira, a facer tambores coas latas de conserva ou co fondo redondo de cartón de algúns envases de deterxente, a apañar restos de cabos e de filios polos rochos das respectivas casas, a tomar emprestadas, case sempre sen permiso, hai que dicilo, bonecas vellas das nosas irmás, para vestilas con retallos de tea que imitasen nas cores e nas formas as vestiduras con que desfilaban os casos auténticos. E non faltaba a bandexa para facer a petitoria, digamos que unha especie de bote no lomai os señores caballeros, do máis tradicional e viveirense, pero adaptado ás circunstancias do calendario. Debo dicir que moitos daqueles respícaros que compartiron esta preciosa experiencia comigo e que foron compañeiros meus nas aulas do Colexio Pastor Díaz da Bella EXB aparecen hoxe integrando, presidindo, colaborando, levando pasos, tirando preciosas fotografías, vivindo en primeira persoa, en fin, este ciclo da Semana Santa da nosa vila, renovado ano tras ano. Pepe Veiga, Eduardo Lago, Sonia Bispo, Marcos Suárez, José Manuel Paleo, Antonia Rivera Guimunde, Suso Joven Franco, Miguel San Martín, Tuto de Joseón. Tamén algúns que dormen xa o soño dos xustos, como citado Bernardo Fernández Cajete, Berna. As tardes de Venres Santo, en que outro abnegado da Semana Santa de Viveiro, Vivo Fernando de Vizoso, Vivo de Tutitos, viña pola nosa casa a tomar o café antes de que empezase todo o carrusel de actos da tarde e nos poñía ao tanto por a súa graza peculiar dos últimos acaecementos que rodeaban ese ano as ceremonias e desfiles, cal iban a ser as novedades, etc. Son hoxe tamén outro gratísimo recordo persoal daquel tempo en que pleiteábamos bastantes menos canas que hoxe. Fun, despois, aspirante da Jufa. Parece que ainda me vexo naquel local que tiña nos claustros de San Francisco ou subindo ao Monte San Roque naquelas excursións para recolléremos o musgo que logo se usaba no Belén da Venerable Orde Terceira. E axiña fun tamén Tarsicio e adorador nocturno, compartindo con meu pai noites de vixilia, de rezo e contos na sacristía, mentre agardábamos a nosa quenda correspondente. Véñame a memoria por iso mesmo figuras xa ausentes de entre nós que fan partes do tesouro humano, espiritual e afectivo que adquirín nesa época, en ese ámbito, tan vinculado ás creencias que sustentan esta celebración da Semana Santa. Benino da Auga, José María Rego, Xixa Galdo de Correos, Ángel Rodríguez da Maestría, Justo Gómez Moutinho, Sidorio, Manuel Crespo Prieto, Tonis, Anastasio de Xunqueira. Outras persoas desa época e dese mundo seguen felizmente vivas entre nós e cada vez que se atopan comigo teñen ocasión de demostrarme o mismo aprecio, o mismo cariño que se me manifestaban entón Gonzalo Couceiro, Antonio Fernández Paraparo, Cubilote, Luis Ferro, Cabarcos. Durante os días previos de preparación deste pregón repasei, como non podía ser de outro xeito, a colección da revista da Semana Santa para ver a meus pais sempre nalgúnas fotos ou ben na plaza ou ben no lado de Santa María vendo desfilar ou esperando que saian as procesións. Están con xente da miña familia e outras veces con Lola e Cubilo, con Amparo e con Toño do Roxiño, con Manolo Barreiro con Fina, con Tito Timiraos e con Ifigenia. Fecho os ollos e son capaz de adiviñar cal podía ser a ilusión extra que os estaba embargando en cada unha das ocasións que refliten as fotos, alén do gozo, claro, de contemplar a procesión en sí misma. Querían, ao mellor, tal vez ver pasar axiña a banda de música na que me estaba eu estrenando por primeira vez tocando o saxofón, con unha falta de constancia que me arrepinto de ter, a diferencia de meu primo Gonzalo Couceiro Sánchez, disposto a tocar a trompeta durante bastantes anos máis que a min o saxofón, con esas mauciñas que Deus lle deu, que a cotío operan corazóns e salvan vidas nunha clínica na Coruña. Tamén, se cada meus pais agardaban, é outra posibilidade que pasasen Antón e Uxi, clarinetistas os dous, tentando non perder o paso a primeira vez baixo a atenta mirada de don Alfonso Mariño. Ou tal vez fosse a primeira vez que Antón levase o paso do San Xoán, ou Uxi o paso de María ao pé da cruz, ou simplemente querían saborear
a beleza dun novo estandarte para a Cofradía do Rosario, despois de ter compartido na bella librería das Irmás Díaz Girón co párroco don Antonio García Mato os prolegómenos apasionados da confección e da estrela dese estandarte. Ou fixarse simplemente no fermoso que era o adorno floral de cada anda, para despois poder comentarlo con satisfacción e con orgullo con Mercedes de Marcos, con Saleta Couceiro, con Jenny, con Mari Carmen Chipe, con calquera das outras 1001 persoas coa que se sentían nese momento en comunión espiritual e colectiva, cabería dicir, con todo o Viveiro. Aínda que por escrúpulos de coherencia declinei no seu momento entrar na cofradía do Nazareno dos de Fora, a pesar do convite do meu ben querido amigo Ricardo Timiraus, tiven logo ocasión de sentirme vinculado, de seguir vinculado a Semana Santa gracias á miña faceta intelectual de colaborador da revista Pregón. A primeira vez que escribín nesta revista foi no ano 1996 e fíxeno convidado por Pepita e por Lolita Díaz Girón, que me escoitaran dicir nunha charla, nunha presentación dun libro aquí en Viveiro, que todos éramos na nosa cultura como humildes pedras da Igrexa de Santa María, todas necesarias para manter o templo ergueito, solemne, firme e seguro, aínda que despois pudese haber pedras que luzan máis que outras. Gustoulles a metáfora e hoxe sigo plenamente identificado con esa visión e atrevíme a compoñer un artigo titulado A Semana Santa como tema literario. Como moito recordaredes, un parágrafo dese traballo suscitou o enfado de José Luis Moa Rivera, que enviou un artigo ao Heraldo no ano 96 interpretando que foran ofensivas unhas palabras que eu lle dedicara ao labor de seu pai, José Moa Vázquez. Confésovos que esas palabras miñas, aínda que escritas entón sin ninguna mala intención, na medida en que querían ser únicamente un xuicio sobre o valor literario duns determinados poemas, agora que sei e vivín en carne propia o que é sentir a orfandade dun pai, non as tería escrito hoxe, non así, non desa maneira. Releoas e pareceme non malintencionadas, insisto, que nunca o foron, pero sí indelicadas pola miña parte, por innecesarias, por sobrantes. Non tiña eu que ter comparado ao poeta José Moa con ninguén, non tiña que ter eu rebaixado en nada o seu mérito. Andaba contra el a colación os seus poemas e aplaudilos, como a todos os demais. Pero seguramente, naquele momento da miña vida, traicionoume unha doutoral suficiencia propia da idade inmatura e tamén, ao mellor, un pecado de soberbia. Estarei hoxe aquí, nun momento e nun lugar adecuado, para ofrecerle unhas disculpas públicas e sinceras, ainda que resulten extemporáneas. Síntome na obriga de darllas, para borrar así o máis mínimo resquicio de reticencia e de malquerencia que pudese haber de min cara a él e del cara a min. De él porque é unha persoa que valoro e admiro e leo sempre e que é imprescindible no panorama cultural do Viveiro dos nosos días. No ano 2004 acudín de novo á revista Pregón, respondendo desta vez ao convite de Pipo, directivo da Piedade, e entusiasta protoguía dese protomuseo da Semana Santa de Viveiro que se improvisou nos claustros de San Francisco e que comezou un día a tomar forma con ese camerino destinado a exhibir o paso do bico de Xudas. Escribín entón un traballo sobre a poesía do poeta de Viveiro Modesto Grandío Parapar. Hoxe sei que ese libro crepuscular no que me baseei é nada máis que unha pequena parte da inmensa obra que este home deixou espalladas no Heraldo e noutros periódicos, e se cara paga a pena que algún día se recollan todas esas composicións. En 2012 acheguei á revista da Semana Santa unha presentación dunha obra a tanto inédita, Lex Dei, poema de historia sagrada, aludía antes a Aurelia a ela, do poeta Alfredo García Dóriga, que tiven o privilexio de encontrar entre o legado de papéis que conservaba amorosamente a Lano Valadouro a tataraneta do poeta Dóriga, Silvia González. Preparei a edición, presentei a Xunta de Cofradías, por si vía factible publicada, e velei está. 1000 exemplares vendidos sin ánimo de lucro para darlle a recaudación a Cáritas e a Médicos Sin Fronteiras. E ademais ese volumen, que
que xa tiña valor por ser de Dóriga, ganou aínda máis polas ilustracións que acompañaron e a portada dun rapaciño que daquela era aínda unha incipiente promesa e hoxe xa é un artista consagrado e internacional. David Catá, que co patrocinio de Abadín regalounos no 2017 na capela na igrexa de San Cibrao de Vieiro esa fermosa e magnífica cúpula. Sin deixar de axudar, coa miña asignatura a ese expediente que houve que enviar para declarar a Semana Santa de Viveiro festa de interese turístico internacional, un traballón que pasou sobre todo Rosario San Isidro Franco, volvín a comparecer na revista coas notas sobre a trayectoria do dominico Frei Modesto Franco Rey. E finalmente, no ano 2005, escribín sobre o perfil católico, galeguista e de dereitas de Filgueira Valverde, que foi pregoeiro da nosa Semana Santa en 1976. E así, como que non quera cousa, chegoume en datas moi recentes o convite para ser pregoeiro. E vou-vos falar da Semana Santa de Viveiro. Todo este percorrido que acabo de facervos pola presencia, a implicación e o papel de diversos membros da miña familia ou de min mesmo na Semana Santa non constitúe unha excepción nin é unha particularidade especial da miña familia. É máis ben a regra xeral. Sucesivas xeracións de familias de viveirenses veñen, vives, vimos, achegando dun xeito ou doutro o seu, o noso, o voso, humilde grande area, para que esta tradición, considerada un ben e un tesouro comunal, teña forza, esplendor, dignidade e continuidade. Foi o poeta Noriega Varela que percibiu e plasmou literariamente esa especie de complementariedade de contrarios que se produce tan no fondo da alma das xentes de Viveiro entre a participación nos ritos religiosos da Semana Santa e o concurso entusiasta a todo tipo de festas e celebracións. Dicía o poeta da montaña, concretamente, que éramos Vila Alegre e Vila Pía, que nos dedicábamos a repartir o fervor entre o incensario e o candeiro, que Viveiro Gaspar Monxa en Valdeflores, decía o poeta, e es vacante no naseiro. Idea esta que retomou despois Jotraque, José Traveso Quelle, o célebre autor de Catro vellos mariñeiros, o himno oficioso de Viveiro, situando esa esencia comunal da nosa vila nesa alternancia permanente entre a gaita e o incensario. Foi e é o carácter verdadeiramente popular, o sabor de seglaría que dixo con humor Fernando Güemes, o que lle ten outorgado esta Semana Santa da Vila do Landrove o seu carácter xenuíno, a singularidade tan acusada e a proxección tan potente que a rodea desde moi antigo. A de Viveiro é, efectivamente, unha Semana Santa que, como ten dito Ramón Pernas, resulta popular e participativa. Unha Semana Santa na que destaca, como deixou dito Jaime Pernas no ano 2004, el absoluto protagonismo del pueblo vivariense en su celebración. E por iso mesmo resulta, e tomo a expresión de Eduardo Lorenzo Pigueiras, unha expresión colectiva de la identidad deste pueblo. E dixo xa tamén Javier Holguín, unha ejemplar muestra de implicación. Todos temos na memoria, como simpático exemplo de ata que punto ama e amou o povo de Viveiro sempre esta Semana Santa, aquel relato de Ramón Canosa sobre a figura de Xerpín o Argalleiro. O protagonista, Agustín, que era originario de Lugo, era moi habilidoso reparando na súa tenda da Rúa Maldonado obxectos estragados, calando o papel de filigrana co que a cofradía da Piedade ornaba os cirios dedicados aos monumentos da Semana Santa, ou deseñando incluso os primeiros cabezudos que saíron nas festas patronais. Preguntado en certa ocasión sobre as súas crenzas religiosas, Xerpín contestou: "Pois voucho dicir, eu non creo en Dios, eu non máis creo nas procesións." Outro bo exemplo da enorme ilusión que sempre espertou en Viveiro entre os máis miúdos a vivencia da Semana Santa proporciónano Alfredo García Dóriga, cando, evocando a súa coincidencia coa futura poeta Camelia Cociña Ribeira, filla de Vicente Manuel Cociña de Celeiro, na escola que rexentaba no desamortizado convento de Santo Domingo, na feira, un mestre chamado Isidro Sagastume, a mediados do século XIX, aludía, Dóriga, á súa propia infancia, dicindo que era aquella época en que los sueños más dorados de mi vida eran poder comprar santos de plomo que ostentaban en los escaparates de sus tiendas los comerciantes del pueblo, don Juan Cotarelo y don Agustín Botino,
llamado este así siendo Bottini y conocido por el francés siendo italiano, y llevaba una borla del estandarte en las procesiones de mi parroquia natal de Santiago. Penso que é difícil negar que detrás desta querencia e identificación colectiva do viveiro actual coa súa Semana Santa haxa moita reminiscencia dos pasados tempos da organización social dos gremios, o pouso dese viveiro familiar, artesián, comerciante, mariñeiro, que desenvolvía toda a súa actividade en rede arredor dun marco xeográfico relativamente pequeno e limitado, pero fondamente vivido, humanizado e, sobre todo, sentido como propio. Probablemente dese pasado artesanal da vila, con oficios que aínda perduran na denominación popular de moitas rúas, como da zapatería, sequera sexa no subconsciente colectivo, quedounos, penso eu, un gusto especial polas cousas ben feitas, polos acabados satisfactorios. Gústanos que os desfiles teñan armonía, orde, simetría, que vayan as filas en compás. Gústanos que se cuiden ata os máis mínimos detalles nas andas, nos pasos. Gústanos que os remaches, os adornos, as estandartes, as borlas, os mantos, todo esteña no momento acorde coa magnificencia que lle queremos dar ás nosas procesións. Xunto a ese herdo dos que fabricaban manualmente os obxectos necesarios para o día a día, tamén quero ver en certos detalles da nosa Semana Santa a pegada das estirpes mariñeiras, que durante séculos deron fondo de identidade á nosa vila e que perduran en moitos sentidos nese celeiro porto punteiro que a todos nos enche de orgullo. E conste que non me refiro só á perenne preocupación climatolóxica propia dos que se xugaban a vida literalmente no seu oficio e tiñan que coñecer perfectamente como ia ser o tempo meteorolóxico e predicir ventos e choivas e nubes antes de botar o chalán ao mar, senón a esa preocupación que temos na Semana Santa que derivou casi en angustia sobre se poderán ou non sair finalmente todas a cada unha das procesións e se vai cumplir un ano máis aquel dito de Carnaval na casa, Semana Santa na plaza. Escribiu Carlos Adrán unha vez que os púlpitos de madeira que hai en moitas igrexas de Viveiro, como construído por Otero Gorrita para de San Francisco no ano 38, lembraban de algún xeito a barca de San Pedro desde que predicara Xesús. Ricardo Timiraos fantasiou no ano 98 na revista Pregón co relato dun desembarco de incógnito na nosa Semana Santa encarnado na persoa dun mariñeiro do Gran Sol do Santo Cristo de Noia. E Moncho Pernas, a quen felicitamos desde aquí polo seu novo premio que enche de satisfacción a todas as persoas do mundo da literatura de Vilaponte, tamén viu nos pasos dos apóstolos saídos da gubia do carpinteiro de San Cibrao Xoán Sarmiento unha traíña que gobierna un patrón con 12 tripulantes, e que emproa a entrada na Praza Maior como que afronta o inmenso océano. E imaginou tamén a silueta da Santa Cruz navegando ría adentro nunha noite de inverno. Tiro dese fío comparativo que eles argallaron no seu momento con todo o talento para decirvos que a min tamén, algunhas veces, vendo as procesións de Viveiro, me ten parecido que as andas dos pasos navegan como vellos traiñóns efectivamente entre a multitude congregada e que incluso as pértegas dos levadores que levan para pousar e descansar de cando en vez ao paso adquiren aquela frasquía dos remos e dos toletes das antigas embarcacións en que ganaban o pan os nosos antepasados. As procesións teñen por eso, penso, un non sei que de flota pacífica, benigna, de cada Semana Santa, que zarpan, cruzan diante dos nosos ollos en calquera punto das rúas, convertidas nun mar aberto, e que cando se van afastando de regreso ao seu porto, sexa San Francisco, sexa Santa María, axitan rítmicamente un pano de despedidas pola popa. Metáforas da vida que pasa, do sucederse das xeracións, convocadas pola traducción dun pobo que aínda ten boa parte das súas raíces máis puras, asentadas na auga, na area e no salitre. A Semana Santa, convén que se suliñe, descansa sobre a colaboración e o traballo anónimo, gratuito e entusiasta de centos, de miles, de mans, facendo mil e unha tarefas, grandes ou pequenas, visibles e invisibles, demoradas ou inmediatas, para que todo estea a punto no seu debido momento, para que todo logo saia ben, de xeito que o inevitable cansanzo final estea cheo de satisfacción e de lexítimo orgullo. Son tantos os traballos previos que hai que facer
cepillar, coser, lavar, pasar o ferro, desembalar, dar lustre, montar pasos, preparar os fachós, dispoñer as luces, reparar as andas, deseñar ornamentos florais, ensayar os ritmos e as músicas, preparar os refrixerios para os levadores despois do esforzo. Todo o pobo de Viveiro constitúe estes días unha especie de macrocompañía teatral amateur disposto a ocupar con entusiasmo un inmenso escenario de rúas para representar toda unha serie de pezas que, sendo clásicas, nunca deixan de engadir algún novo elemento para que non teña sensación de deixar visto. Moncho Pernas retratou tamén moi ben este aspecto da nosa Semana Santa, recordando que antes de Semana Santa disponen las camareras de las vírgenes mantos y entredoses, se planchan con mimo los linos del día grande, repasan las monjas las estrellas con hilo de plata y en el lábaro de terciopelo se les dibuja la huella de una lluvia traidora que dejó una cicatriz de primavera en el último abril del Santo Encuentro. Frente ás tentacións patrimonializadoras, inxustas, que de cando en vez asoman nos discursos que en público ou en privado, algunhas persoas ou sectores da sociedade poden verse tentadas a facer sobre o ser e o deber ser da nosa Semana Santa, que se debería ser nada máis que unha cousa religiosa puramente, que se debería estar prohibida para os que non son crentes, que se o seu sentido tiña que ser defender unha determinada visión teolóxica, que se debería servir para contrarrestar ou facerlle frente a non sei que medidas de non sei que gobernos. Convén lembrar aquí as sabias e atinadísimas palabras que quero facer miñas do pregoeiro Antonio Abril Ardín, cando no ano 2011 nos decía: pero nuestra Semana Santa nos pertenece a todos, por encima de creencias y convicciones religiosas, porque los pueblos buscan razones que les permitan expresar su identidad colectiva y nuestra Semana Mayor es la mejor muestra de nuestra razón de ser como pueblo en su triple dimensión de vínculo desde el pasado, en el presente y hacia el futuro. Todo que vaya en detrimento de esa noción ampla e integradora pon en risco o máis valioso que temos na Semana Santa de Viveiro, que é ser querida, vivida e sentida como cousa propia por veciños e veciñas das máis diversas opinións, dos máis diversos tendencias. En sentido contrario, quero suliñar tamén aquí a admirable dimensión solidaria e asistencial que ten a nosa Semana Santa e o labor das cofradías e irmandades, ainda que sexa un labor que non luce tanto públicamente, polo menos, como das procesións. Penso nos diñeiros que se recadaron no seu día para axudar as vítimas do furacán Mitch, no recaudado para paliar a fame en Etiopía pola cofradía do Nazareno dos de Fora, no traballo daquel cacho de pan feito persoa, membro da cofradía do Rosario, que se chamou Manuel Espósito, compañeiro de meu tío Pepe tantos anos na farmacia de Casariego, para fortalecer a convivencia coa poboación de orixe xitana, por medio daquela asociación de veciños de Covas Xuntanza. Penso na colaboración constante da Semana Santa de Viveiro con Cáritas, coa Residencia Betania, con Espanane, con todas as ONGs que prestan servicios e cuidados de atención social, na solidaridade coas vítimas dos atentados do 11M no ano 2004, na cesión enteira de recadacións e entradas de eventos lúdicos como o certame de bandas Cidade de Viveiro, deportivas como os partidos entre o Viveiro e o Lugo, edicións literarias como a de Lesdei e a da familia de escultores Rivas que presentamos hoxe pola mañá en Viveiro, a Amanda Antoniñe e tantas outras. Debo confesar que unha das cousas que máis me emocionou nos últimos anos da Semana Santa de Viveiro e que máis me encheu de orgullo por o meu povo foi o feito de que o paso das negacións de San Pedro na procesión do prendimento fose portado desde 2007 por unha colla de panchitos, inmigrantes peruanos que traballaban como mariñeiros entre nós, preparados para desfilar no seu día polo noso chorado Berna. Este feito constitúe para min un fermoso exemplo de coherencia cristiana, de fraterna acollida e de integración nun tempo histórico que, por desgracia, vemos como desde certos sectores da sociedade española, que mesmo se dan golpes de peito dicindo que son católicos, alentan, non obstante, discursos de odio, de xenofobia, de discriminación. Haberá que lembrarlles a estes que alentan odios caros que veñen de outros países que hai 150, 100, 70 ou 50 anos atrás
os panchitos europeos que percorríamos as rúas de Buenos Aires, da Habana, de Caracas, de Montevideo, de Nova York, de Frankfurt, de Berna, de Londres ou de París, a procura de traballo e de bienestar para as familias, éramos nós. Mas volvo ao rego principal. Esas entrevistas maravillosas que van aparecendo no pregón con personaxes da nosa Semana Santa, se se titula, como o señor Xanás, Antonio Rivera, Pura de Fanego, Pepita Girón, Pacola San Pedro, Toñita do Cariñés, Justo do Sidorio, Manolo Paz Rivera, Antonio Tarrío, Francisco Llánez Pacucho, Román Escourido, Luis Ferro, Moar. Falan por si mesma desa variedade de motivacións, vivencias, perspectivas, sentimentos, maneiras de contribuir, etc., etc., que están detrás e que explican a implicación tan profunda, tan masiva, tan entusiasta que temos coa nosa Semana Santa. Contovos, e vou xa enfilando o final, algunhas anécdotas simpáticas, porque a Semana Santa de Viveiro está tan metida no noso ADN que xa é folclore, no sentido nobre da palabra. Disfrutámola non só polo que vemos, senón tamén polo comentario das xogadas máis interesantes, polas anécdotas do que se sucedeu dunha procesión para outra. Hai un pobo inteiro botado á rúa, como espectador ou como protagonista, e nese contexto xurden moitas anécdotas, moitos detalles que son simpáticos e entrañables. Quería contarvos algúns. E quería decir tamén que algunhas das novidades que están aparecendo e que algunhas persoas contemplan con certa preocupación, como o feito de que levanten os das collas as andas a pulso, ou que bailen, ou que aplaudan os espectadores a entrada, non son produto da falta de respeto, non son unha dinámica de banalización, de trivialización. Eu creo que temos que velas como recoñecemento da intensidade e do amor que a xente está sentindo nese momento polo que está facendo, pola anda que porta ou polo espectáculo religioso que está vendo pasar diante dos seus ollos. Fernando Güemes decía, al final, debates, problemas, conflitos sempre os hai, o pobo de Viveiro bótase á rúa e métese debaixo das andas. Viveiro convírtese, como dixo Román, nun santuario, que sinte, son versos de Luz Pozo, ternura de muerto. E así venlle esa aureola de autenticidade que se resume en algunhas anécdotas. Lois Tobío, o meu admirado mestre, contou nas súas décadas como era o encontro da mañá do Venres Santo na plaza. O que non podía saber Tobío é que anos despois había de se producir entre os frades predicadores do encontro e un dos veciños que asistían na plaza ao evento unha especie de diálogo en diferido a propósito das vexacións e das torturas a que foi sometido Cristo cando foi detido e conducido á presencia de Pilatos. O predicador ia glosando de xeito patético e conmovedor unha por unha cada unha desas torturas e o veciño prestaba o seu asentimento cun resultado que os que o presenciaron contan iba sonando máis ou menos así. Le azotaron, e contestaba o veciño, bien. Le coronaron de espinas, e o veciño dicía, ben feito. Le pusieron por cetro unha caña, dixo o veciño, correcto. E así seguido, ata que o frade chegou ao punto de indicar, e le escupieron. E nese instante, preso da máis justiciera ira, o noso veciño viveirense exclamou, alto aí, eso non se lle fai a un home. Casou tamén moita polémica, no ano 89, un sermón pronunciado na Semana Santa por un entón profesor do seminario de Mondoñedo chamado Antonio Fernández. El eco de Viveiro de Jesús Nolla lanzoulle unha batería de críticas polo contido e o tono e a maneira de predicar daquel home, e o xornal de Lugo El Regional corroborou as críticas del eco. E o tal profesor do seminario, nin curto nin preguiceiro, mandou unha resposta ao semanario de Moa Escotilla de Noia González dicíndolles: «Y tú, periodiquillo, cumple con tu misión, revuélcate a tu gusto en la materia para que has sido creado y no quieras elevarlo a regiones desconocidas que no te pertenecen, ni sabes dar un pase por ellas sin hacer plancha, que te voy a llamar periódico planchado».
Por outra banda, o paso coñecido popularmente como Cristo da Cana deu pé a unha anécdota contada por Modesto Pérez, que di que un dos animadores do quincenal republicano Germinal, que era bastante anticlerical, publicado en Viveiro nos anos 6 e 7, Pepe de Grandío, dixo, cando decidiu non ir votar máis xa a partida, sentíndose demasiado vello para continuar co rito: sempre perdo, agora só vallo para xugar co Nazareno da Cana porque leva as dúas mans atadas. De Xanás, cobrando por facer chorar a Virxe, todos tedes escoitado o conto, non os repetirei. Pero sí, un detalle que vin eu cos meus ollos, que foi no ano 83, no encontro, o frade ponferradino Leonardo Fernández, que veu predicar, tras o primeiro acto dese drama litúrxico na plaza, decidiu que viña ben tomar un cafeciño, e foi ao Bossa Nova. O café debía estar bo, se cada tamén os churros, e aquel home ali quedou por un tempo difícil de calcular. O resto da procesión, como é tradición, subeu pola zapatería e chegou ao de Santa María e ali estaban, esperando, ou estábamos, que eu tamén estaba ali, esperando que volvese o frade a predicar a segunda parte do encontro. Non daba chegado e alguén da alguna cofradía botou mal do que había naquele momento a man, que era o Tonis, Manuel Crespo Priato. E o Tonis subiu ao púlpito e ali botou a prédica que puido improvisar e botou unhas bendicións. Son testemunha que o Tonis, que daquela era profesor meu de filosofía no Instituto de Viveiro, fixo o papel de maravilla, e que poucas veces seguramente as bendicións do encontro foron pronunciadas con tanto sentimento e tamén con tantos nervios. E sobre o desencravo, contoos tamén unha anécdota que me contou moitas veces meu pai e que é Viveiro en estado puro. Parece que nos anos inmediatos da posguerra, supoño que pola falta de predicadores suficientemente preparados, repetiu varias veces o mismo. Varios anos viña o mesmo predicador. E moitos asistentes habituais, a forza de escoitar ano tras ano o mismo sermón do descendimiento, do desenclavo, acabaron aprendendo cachos enteiros do pregón. Eses anacos, entre todos eles, destacaba de maneira un chamado ou un que facía mención dun parágrafo bíblico do Novo Testamento, Mateo 18:9, que decía: si tu ojo derecho te escandaliza, arráncatelo y tíralo lejos de ti, porque más te vale entrar tuerto en la vida que con dos ojos ser arrojado al fuego del infierno. Todo dito así con tono moi solemne de meter medo, non? E o detalle que a partir da segunda vez que o tal frade predicou, aqueles veciños que xa chegaban un pouquiño tarde con retraso ao desenclavo polo motivo que fose, no lado de Santa María preguntaban os que estaban alrededor canto se perderan ou canto restaba da población, calculabas así e dicían que xa arrancou o ollo. E unha máis do desencravo. Esta conta é unha anécdota que recollín estes días dun libro dun ferrolán, pero de raíces viveirenses, Fernando Pérez Barreiro Noia, fillo de Fernando Pérez Barreiro, o autor do Digesto no Indigesto. Bueno, nas súas memorias que se titulan Amada Liberdade, publicadas no ano 2013, conta que viña, sendo un rapaz, a Viveiro, a casa de seu tío José Pérez Barreiro, o sacerdote que foi o iniciador, o promotor da cova da Gruta de Lourdes, da réplica da Gruta de Lourdes, e conta esta escena. No desencravo, dous sacerdotes desencravaban o crucificado con ferramentas de prata e logo levaban a Virxe, que entón enxugaba as vagas cun pano de encaixe. O predicador comentaba o que iba sucedendo e un dos dous curas, na miña memoria, mestura moi verosímil de lingua oficial castelán con lingua vernácula galega, exhortaba aos desencravadores dicindolle: petar a modo, a modito, que non lo oiga su madre. En fin, non vos conto tampouco que sabedes moi ben aquela anécdota de Canosa, que foi un dos primeiros en levar capirote na Semana Santa de Viveiro. Reclutou no sacerdote de Santa María Manuel Fernández Cao, Manuel de Eduardo, o primeiro ano que saiu o capirote co Santo en Terra, foi no ano 1913. E a Ramón Canosa deulle vergonza ser un aportador de tal novedade, non? Cando non era tradición na Semana Santa de Viveiro levar capuchos. E para disimular, para non ser recoñecido,
sei que pechaba os ollos, tropezaba co da viante, desviábase da fila e tal, e o cura empezou a enfadarse, a indignarse. Cando acabou a procesión, achegouse a Ramón Canosa, deulle unha labazada no papo na cara e díxolle: toma, para que te acordes do santo entero. Remato. Podería seguir, pero non quero abusar do tempo, da paciencia. Quería decirvos que a Semana Santa de Viveiro ten un montón de riquezas patrimoniais, materiais e inmateriais, e que debe chegar o día, canto antes mellor, en que toda esa riqueza, polo menos a patrimonial, teña un lugar digno, suficiente, grande e prestoso para os que nos veñan visitar, para ser exposto. Temos que ter museo en Viveiro, e Museo da Semana Santa de Arte Sacra en Viveiro. Para que ese museo vai adiante, teño que dicir que xa o pediu o noso ben querido e chorado Fausto Galdo cando deu un pregón como que estou dando eu a Semana Santa. Xa van alá máis de 30 e tantos anos. Tomámonos as cousas con calma. A carretera da costa e o Museo da Semana Santa. Gustaríame, polo tanto, retomar ese chamado que fixo Fausto hai agora 35 anos, para que entre todos e todas, co concurso imprescindible das institucións públicas, da administración local, provincial, autonómica, estatal e europea, que teña competencias en materias de cultura, de patrimonio, de turismo, coa participación de todas as cofradías e irmandades da Semana Santa de Viveiro, do cronista oficial da vila, das diversas asociacións culturais e cívicas que teñan interese no tema, dos medios de comunicación, de toda aquela persoa que crea que pode achegar algo valioso ao empeño e coa axuda de xente que sabe, como a propia Aurelia Balseiro, como Lucila e tantos outros que teñen vínculo con Viveiro, estarían encantados de axudar desinteresadamente, estou seguro, para diseñar acaídamente que tería que haber nese museo, como tería que ser, facer unha comisión pro museo que encabece a corporación que elixamos entre todos o próximo mes de maio, sexa do signo que sexa, repartan os postos según o povo decida, pero todos a unha, todos unidos nese ben común para Viveiro e culminar ese desiderato. Os valeiros claustros do convento de Valdeflores parece que están chamando por un uso dignificante como este. Mellor eso que quede no abandono e que se convirta no casino 2. Ese mosteiro, cos convenios de cesión ou coas negociacións que sexan precisas, podería acoller perfectamente ese Museo da Semana Santa, con todas as salas e anexos que se queiran engadir, para recoller a enorme cantidade de figuras e patrimonio da cultura, da historia, da literatura, da arte que temos na nosa vila. Pidio a berros. Eu poño no que poida, o meu humilde cerebro e o meu humilde brazo para arrimar ombro e axudar nesa tarefa. Non me compete a min o principal. Eu irei na clase de tropa, que é onde me sinto a gusto. Pero quen teña que encabezar iso, que o faga, por favor, que o faga. E remato. Quero ter un último recordo neste pregón para as monxas e para todo o persoal de atención e cuidados do asilo de anciáns de Viveiro, para a residencia Betania. Gardo e gardarei sempre no meu corazón, como o resto da miña familia, gratitude e admiración infinita polo mimo, a entrega fraterna con que estas discípulos de Santa Teresa de Xesús Jornet atenderon os derradeiros días neste mundo do meu ben querido Pai. E como con ele, con todos os outros enfermos, desvalidos, anciáns, homens e mulleres que veñen acollendo día tras día desde xa hai casi 25 lustros, que se fai rápido, no seu centro. Para elas, que levan á práctica a mensaxe de Cristo que no Evanxelio de San Mateo se recolle con estas palabras: canto fixéchedes ao máis humilde destes irmãos meus, a min o fixéchedes. Quero recitar un poema de Ricardo Tibiraus e quero aproveitar para pedir que, se pode ser, sexa ele algún día o chamado a ocupar este mismo posto de pregoeiro que estou hoxe desempeñando, porque é un home entregado tamén a Semana Santa de Viveiro e porque é un corazón puro e noble que escribe versos desde o máis profundo do seu ser.
E de Ricardo, amigo de moitos e moitas das que estades aquí, quero ler o poema dedicado ás monxas da residencia Betania que se titula Hermanas mías, que o publicou no ano 1999 no libro Se Deus se enamorase. Ellas extienden las sábanas del amanecer y depositan sus sueños en una cruz, imagen de un Dios desvalido. Lavan, limpian y friegan, curan llagas, soportan impertinencias, insultos e incomprensiones. Disculpan soberbias y vanidades tras una sonrisa, aman la sencillez del pan y el agua y con armonía conjugan el verbo compartir. Sonríen siempre. Su paz no entiende de políticas, ni su caridad solidaria hace ascos a razas o ideas. Cantan alegres, paradójico destino, mientras atienden a pobres desamparados. Aman la verdad, viven la humildad, aprovechan lo deleznable, cosen, cavan huertos, soportan limosnas, enseñan lo que saben. Son caramelos para el alma, golondrinas jornaderas del amor, tiernas flores de exquisita sensibilidad, musas para el hombre. Desconocen el poder, el lujo, la superficialidad y son capaces de llamarnos a ti y a mí hermanos. Y cada noche, cuando las estrellas salen de paseo, cuando esa luna casquivana guiña el ojo al poeta, suben por los peldaños de la oración mística tras un Dios de fe, esperanza y caridad. No desexo de que esas virtudes se derramen sobre todos e cada un de vós, cando a outras como a comprensión, a tolerancia, a fraternidade, a acollida, a solidaridade, a verdade, a xustiza, a paz, o ben e o amor durante esta Semana Santa que agora iniciamos, neste recuncho do cántaro arrecendo, poño fin a estas miñas palabras de pregón, anunciándolle de corazón a todo o Viveiro, ben querida vila do meu eterno amor, xa chegaron os días. Arriba o santo. No tenía duda de que Emilio en su pregón nos descubriría algún dato y alguna anécdota curiosa de esto de nuestra Semana Santa. Sí que no esperaba que lo hiciera tan emotivo, que yo soy blando en todo nuestro trabajo. Tuvo momentos para mí complicados, pero bueno, gracias Emilio. A continuación, y tras la apertura oficial de la Semana Santa con un único pregón que se ha brindado a Emilio Insua, nos dirigirán las palabras nuestra alcaldesa, la señora María López. Boa tarde a todos e todas, moitas gracias por estar aquí hoxe un ano máis neste acto de presentación e lectura do pregón da nosa Semana Santa, no que teño a honra de participar como alcaldesa de Viveiro. Quero, en primer lugar, dar as gracias á Xunta de Cofradías, ao seu nome, ao seu presidente José Vega Golpe, por invitarme a participar neste acto e por un ano máis de intenso traballo e constante colaboración para que a Semana Santa de Viveiro sexa cada vez mellor e teña un maior reconocemento internacional. Querida Aurelia Balseiro, gracias pola túa presencia, por cederlle a testemunha na lectura do pregón a Emilio Xosé Insua. Escotando o pregón, quedou moi claro a paixón que Emilio Xosé sinte por Viveiro e por a Semana Santa. Estou, por suposto, leda de que fose outro vilarense o encargado de dar este ano o pregón, unha persoa que pertenceu moitos anos á banda de música e que é un gran coñecedor das tradicións da nosa vila, neste caso concreto da Semana Santa. Moitas gracias, Emilio, por as tuas verbas e por tantos anos de traballo no tecido cultural e asociativo de Viveiro. Como cada Semana Santa, e a deste ano tamén especial por motivos diferentes, así vou nos sentindo desde a presentación do cartel deste ano, unha imaxe do ECO da Misericordia entrando pola porta de Carlos V con unha fotografía de Saúl Jiménez e tamén nas actividades do programa Adral. Este ano, ademais, a porta de Carlos V e a porta da vila teñen un novo aspecto despois das obras de restauración levadas a cabo
e as procesións de Semana Santa son unha boa ocasión para comprobalo. Celebramos, por outra parte, o 75 aniversario do paso da entrada triunfal de Xesús en Xerusalén, coñecida popularmente como a Borriquita, que saíu por primeira vez polas rúas de Viveiro en 1948. O paso é obra de José Rivas, escultor do que esta mesma mañá presentamos un libro froito do estudio da súa obra por parte de Antón Niñe. Moita da imaxinería que desfrutamos na Semana Santa de Viveiro saíu das mans de José Rivas. Mañá, domingo de Ramos, a Borriquita de Viveiro cumprirá os seus primeiros 75 anos, como sempre, rodeada de fiéis. Os próximos días son os máis emotivos e especiais do ano en Viveiro. Como ben sabedes, a Semana Santa de Viveiro é unha das máis antigas da Península Ibérica, con 8 séculos de historia, e desde o ano 2013 é festa de interés turístico internacional. Quero, por suposto, como todos os anos, animar de novo aos cofrades e colaboradores da Semana Santa a retomar a tradición máis antigua de Viveiro e a arrimar todo o sombreiro estes días para seguir consolidando esta celebración. Ademais de fe, de tradición, sentimento e cultura, a Semana Santa servirá de novo este ano para que Viveiro amose, como sempre, a súa condición de pobo acolledor cos milleiros de persoas que nos visitarán nos próximos días. A dimensión desta celebración actúa tamén como importante motor dinamizador e reactivador da economía local. O seu sentimento religioso e a súa trascendencia cultural son indiscutibles, pero cada ano demostramos, ademais, que somos un pobo con moito que ofrecer ás persoas que se achegan a Viveiro: paisaxes, naturaleza, patrimonio, historia e gastronomía. Da man da Xunta de Cofradías continuamos estes meses pasados por labor de promoción da nosa Semana Santa, que foi protagonista, por exemplo, en Fitur, unha das feiras turísticas máis importantes do mundo. Ali tiven a oportunidade de destacar a singularidade da Semana Santa viveirense, así a súa antigüedade e devoción que rodea cada unha das procesións e, sobre todo, puiden agradecer a implicación de todos aqueles que traballan para mantela como un referente. Ninguén entendería Viveiro sen a súa Semana Santa, e o seu éxito está basado no compromiso, a implicación e a participación da veciñanza. Non hai ninguna familia na vila que non teña algún membro que participe na Semana Santa de alguna forma. Grazas a este esforzo colectivo e compartido, a Semana Santa de Viveiro seguirá cumprindo anos e séculos con moi boa saúde. Xa remato incidindo de novo no meu convencemento de que cofrades, veciños e veciñas e visitantes gozarán o máximo desta Semana Santa. Desde o Concello de Viveiro garantizamos, como sempre, todo o noso apoio para que esta celebración sexa cada vez e cada ano mellor. Grazas e boa Semana Santa a todos e a todas. Gracias, María. Después de las palabras de nuestra alcaldesa, la Xunta de Cofradías encontrará medalla de honor de la misma a don Emilio José Insua López, como pregonero del año 2023. 2 niños con sus hábitos franciscanos se entregarán la medalla para su imposición. Bueno, anuncio que antes olvidei que no libro deste ano van dúas fotos de Pepe da Mota do encontro de 1910 que
Unha foi gentileza de Jenny, que tamén nos lancha no pregón, e outra non sei que me pasou, dos. E para non que veas se Dios quer, porque publicaremos logo as dúas noches. Antes de finalizar, quería agradecer a colaboración da Xunta de Galicia, do Patrimonio Provincial e do Concello de Viveiro, sin a case é imposible facer as actividades que facemos hoxe en día. Agradecer a todos a súa presencia e invitarles a que disfruten da Semana Santa. El cierre musical deste acto correrá a cargo de la Coral Alborada de Viveiro, que tan amablemente colabora cada año con este acto de pregón. Muchas gracias y buenas noches. Buenas noches. Antes de nada me gustaría agradecer a la Junta de Cofradías la invitación a la Coral Alborada para acabar siempre poniendo el broche a este pregón. Vamos a cantar 4 corales. El coral es una composición luterana, al fin y al cabo cristiana, que se utilizaba en la liturgia del siglo XVI, XVII, para que el pueblo pudiera cantar en las celebraciones. La utiliza Bach, que son las canciones o las obras que vamos a interpretar hoy, en sus pasiones, que de hecho es lo que celebramos esta semana, la pasión de nuestro Señor Jesucristo, como una expresión del pueblo. Entonces, con este paralelismo que hay entre la utilización de los corales en la pasión con la expresión del pueblo, que no deja de ser la celebración de la Semana Santa, vamos a cantar 4 de estos corales para rematar este acto. Muchas gracias.
Ya